Moi boas, que tal? Boa tarde, benvidos, benvidas a unha nova xornada da Liga Llogueser Magalevo. Saudamos por aí no chat a Ulsa Mama, que foi o primeiro a entrar. Tamén anda por aí Ampefi. Boa tarde aos dous. Eh, bueno, hoxe temos véspera de festivo, así que un día, un xoves un pouco diferente o resto de xoves que xogamos aquí a Liga. Vou cambiar aquí o deseño, que non me acordei de cambiálo. Da xornada, como vedes, xornada 17. Xornada 17 xa, como xa se chega ao final da Liga, pois imos facer antes un avance das xornadas que quedan e de como queda un poquinho o calendario das últimas sesións que imos facer. Así que vai ser como o primeiro que empecemos falando, vai ser das xornadas que quedan e de que días van ser. Así tamén podemos facer un pouco cada un a nosa senda persoal, que seguro que está chea de encargos e de actividades neste mes de maio, xuño, o habitual. Comparto o calendario que teño por aquí. Compartimos, ponemos un poquinho de música tamén de fondo. A ver se non me confundo aquí, que teño aquí un montón de cosas. Anda por aí tamén Pablo, en vídeo no tiras de ponte, non? Dice a Ampefi, non? Se me prenden varias jornadas, así que non pode ser. Tampouco pasa nada por perder un par de horas. Non che pon falta o profe. Bueno, moi ben, fantástico, tamén anda por aí Pablo. Ben, pois eso, imos ver o calendario, ao final, como o calendario de exames finais. Hoxe aí temos a xornada 17, día 16 de maio. Que queda? Pois queda pouco, quedan pouquiñas xornadas, porque, como dicíamos, acabamos o 20 de xuño, así que xornada 17 hoxe, xornada 18 será o xoves que ven, 23 de maio, e a 19 o día 30 de maio. Son as que quedan durante este mes. E despois, o día 6 eu non estou, nin 6 nin 7, así que esa semana non hai liga. Volveremos coa liga o día 13 e rematamos o día 20. Así que un aviso de cookies na pantalla, sí, a min. Pode ser que aparecer algo de aí. A min eu non o vexo. Pois non sei, a mellor foi a ti. Eu non vexo aquí aviso. Exactamente, por aquí tamén. Que quede claro tamén, o Puskis Celta entra forte. Entra forte co escudo do Celta, pero onte pola tarde pasamos un día. Sí que sabe aviso, sí. Pois debe ser, entón, bueno, non sei se por compartir o calendario, bueno, pode ser porque por compartir o calendario, vou compartir a ver se así. Sería polo calendario? Desde o comezo, sí. E que pode ser? Ostras. Pois non sei de que pode ser, eu non teño ningún. En que pode ser? Vou pechar algunha pestaña que teña por aquí de fondo. Sí, e agora quitei algunha pestaña. Non sei se agora. É un aviso de Twitch. Ostras, pois o de Twitch é unha broma, entón. Tapa. Eu non o vexo, non o vexo. É un aviso, manda ao grupo que temos en común. Vale, mándame. Non sei, que cousas raras. Que cousa rara. Sí que é verdade que Twitch mandou antes unha mensaxe de algo. A ver. Cousas raras de. Ostras. Si, a mí non me sae eso, Pois non sei, podes darle aí a resetar todo se queredes, porque non sei. E o símbolo de Twitch ese? Que cousa rara. Pois non sei, a verdade, Eu non me aparece de nada disto, Nin lle metí nada novo, ni nada, porque hai unhas veces algúns que meten aí como engadidos do Twitch que permite engadir cousas. Eu, a verdade, que non fixen ningún cambio na configuración ni nada. Non sei que anda facendo Twitch
facendo mellor cambios, non sei moi ben a verdade. A mí non me aparece nada, non me apareceu nada disso. Debe ser si entro mellor como para ver o directo, non? Pois cousas raras que anda facendo Twitch, non sei moi ben por qué. A ver se depois podo investigar. Igual é do programa que usas para emitir. É do String Elements, String Elements. Sí, pois é unha cousa que nin me acordo que este configurada. Bueno, dos String Elements que teñen así, sí, eso case mellor dalle non permitir Streamlabs. Pois non sei por qué. Porque o programa que utilizo eu para emitir realmente, claro, emites a través de Twitch, pero tanto ten un programa como outro, non? Non entrades no programa realmente. Non sei. Bueno, non sei por que será, a verdade, non sei. Non sei por que pode ser. Pero bueno, supoño que se dades aí a non aceptar cookies, non pasará absolutamente nada, poder seguir vendo isto. Vale, pois clasificación. Xa digo, ao final no calendario, pasei un pouco rápido, o calendario van ser esas 21 jornadas, así que o día 20 de xuño xogaremos esa xornada número 21 e rematamos a liga ese día. Por tanto, e tedes un pouco o calendario para saber que días xogamos e que días non. Liga, clasificación Ampefi, líder 1172 puntos, Pablo segundo 1068, Dani Conde 556, Taco, Sorse, Puskis, Celta, Opinión GL, Como Mola, son os 8 primeiros da clasificación. Sen perder máis tempo, imos arrancar coa primeira partida de hoxe, que como dicíamos aí nas redes, pois evidentemente ten que ver coa xornada de mañá do Día das Letras Galegas, ano 24, dedicado a Luisa Villalta, e o que fixen foi un mapa dedicado, un mapa biográfico, literario, de Luisa Villalta, que o teño, onde o teño. Bueno, teño por aquí xa posto preparado para poder xogar. Así que mapa de Luisa Villalta, e o que fixen no mapa é combinar lugares que teñen que ver coa vida dela, coa biografía de Luisa Villalta, e tamén lugares mencionados nas súas poesías. Así fixen desa maneira ampliar un pouco que o mapa, lograr que o mapa tivese un número grande de ubicacións. Así que, xa digo, poden ser lugares que teñen que ver coa vida ou lugares que teñen que ver coa súa obra, especialmente coa súa poesía. E como falamos sempre nos mapas biográficos, poden haber ubicacións en Galiza ou fora de Galiza, así que hai tanto en Galiza como noutros lugares do mundo. Por tanto, tede en conta iso como facemos sempre. Comparto enlace, convidar. Comparto aí enlace no chat para que podades entrar e así arrancamos coa primeira partida dedicada a Luisa Villalta, homenaxeada deste ano 2024. E tamén temos por aí, non ten nada que ver, pero temos aí a Henry Fonda, que naceu un 16 de maio do ano 1905 en Nebraska, Estados Unidos. Foi un grandísimo actor, un dos máis grandes actores do cine de todos os tempos, coñecido por todo o mundo, como seguro que coñecedes películas del, por exemplo, Las uvas de la ira, de John Ford, é unha maravilla. Puskis está dentro. Puskis onte pola tarde tamén pasou unha tarde complicada, tarde-noite, eu acabei como se xogara 2 partidos de fútbol, cheguei ás 12 da noite e pensei que xogara eu. Non aparece a ligazón tampouco, bueno, hoxe temos bastantes problemas, a ver. A ver se así, se non poño, a ver, poño aí o código, en tal caso, ou se non vai a cousa, tampouco, faz ben usa mama, moi ben, hai que meterse aquí infiltrado ou sin infiltrar. Probade a entrar metendo yogueser.com/join e metedes o código, pero se está poñendo a cousa complicada. E poñedes aí BZYV. Teñe que refrescar, vale. Se non os aparece, podedes entrar desta maneira, metendo manualmente a ligazón. Vale, temos a Pablo, está a Mama, está Puskis, creo que estamos todos os que queremos estar aquí, os que podemos. Imos darle, entón, xa estades aí os 4, pois imos ver 5 lugares relacionados con Luisa Villalta.
A ver como arrancamos a xornada de hoxe 17. A ver quen leva os primeiros 20 puntos. E aquí empezamos a buscar que sitio será este. Ves a imaxe oscura no directo no móvil por ter esa pestaña aberta. Está impedindo poder ver, que no móvil, ademais, é complicado. Pois que non protestes moito nesta, porque creo que vai ser a dinámica, non é por nada. Non é por nada, pero xa tes demostrado con moito que este sitio controlas. Controlas bastante ben. Evidentemente, o mapa vai tirar moito para este mesmo lugar, porque así falamos do mapa de Luisa Villalta, ten que ser aquí. Non hai máis remedio. Sí, a verdade que sí, a verdade que rápido, máis do habitual, rapidísimo 5K de Puskis. Detectou o sitio, pero precisamente a porta. 5 segundos. Un segundo, acabamos aí. Pois estamos na Coruña, cemiterio de Santo Amaro. Bueno, empezamos o mapa biográfico polo final, onde está soterrada Luisa Villalta, así que... Mira, anda por aquí Dindonfer, a ver que nos dá, que contexto nos dá aquí Dindonfer. Pista, 20 metros nací yo, a ver, 50 metros me crié. Mira, pois entón tamén coñeces o sitio. Hoxe Dindonfer pode haber bastante coruñesismo por esta, por lo menos nesta partida primeira. Así que vas a topar quizás moitos sitios familiares. E como dicía, empezamos polo final porque aquí foi onde se soterrou a Luisa Villalta no cemiterio de Santo Amaro, que está neste lugar tan, bueno, tan vistoso, tan chamativo tamén da Coruña. Moi ben, como quedou a clasificación, como está desmarcando aí en Pefi Puskis 5K, Pablo por 1 milímetro, 4.999. Tal como están as cousas, ese punto, e como na liga de fútbol, pode ser fundamental. Non che deu tempo a marcar, a ver se na próxima, a ver se na segunda. Segundo lugar do mapa de Luisa Villalta. Xa digo, pode ser sobre da súa vida, biográfico ou literario. E a ver onde estamos agora. E teño por aquí o libro, que aquí tamén. Xogábamos o Apolis e Cacos pola noite dentro, mira ti. Ahora xa a xente de xa os trapeces xa non xogan a Apolis e Cacos, eso xa é un xogo que xa non... Xogan o pilla, é o máis clásico que poden xogar, pero de Apolis e Cacos perdeuse esa... Perderonse moitos xogos. Estou revisando aquí no libro onde ven a biografía para identificar ben o lugar e a razón de por que o metín. Creo que é por isto. Creo. Ben, aí marcando aí Ben, estamos exactamente na rúa Manuel Murguía, Coruña, Conservatorio. Esta zona, polo que eu estive investigando, foi onde había, no ano no que estudaba Luisa Villalta, nos anos 70, había uns barracóns onde era o colexio universitario, e despois fixeronse os outros edificios. Así que nesta zona, polo menos, na rúa Manuel Murguía, houve festa moi preto fai pouco, sí. Exactamente, xa. Marcastes por aí. Pois era un sitio onde ela estudou. E hoxe en día tamén está un conservatorio. Tamén estudou no Conservatorio de Música da Coruña, que non sei se era este mesmo edificio. Foi un pouco difícil fazer o mapa porque os edificios xa non son os mesmos. Estamos falando dos anos 60, 70, e hai moitas cousas que cambiaron. Ampefi Puski siguen aí con 5K, doble 5K. Pablo pois tamén fixo 5K nesta, e Usamama pois prácticamente o mesmo. Non era aí o colexio universitario. Os barracóns estaban frente do estadio. Bueno, mira, pois entón estaba máis para lá. Eu sei que vi Manuel Murguía e interpretei que podían ser aquí. Era Manuel Murguía, pero nesta parte. Como vin edificado esta zona, pensei que quizáis non.
Bueno, pois hai que corrixir eso. Hai que corrixirlo. Estaba máis cerca do campo de fútbol. Perfecto, vale. Entón, nesta parte onde está o conservatorio, toda esta zona, escola de idiomas, que había aí? Había isto ou había outra cousa aí? Eu, desa zona sí que teño lembranza, pero tanto como para identificar os lugares, non. Iso era monte total, vale. Sí, a verdade que moitas destas partes eran monte. Eu, cando era neno, a miña tía vivía aquí na Ronda de Nelle. Ronda de Nelle, por aquí. Onde estou aquí perdido? Bueno, Ronda de Nelle, pero por aquí arriba. Sí, Ronda de Nelle. Vivía por aquí tamén, isto todo era, non había casas nin nada. Miña tía vivía máis ou menos por aquí. Baixábamos a veces ao campo por esa rúa. Vale, imos coa terceira. Hai que corrixir este a poñela máis abaixo. Bueno, terceiro lugar tamén. Neste caso, non ten tanto que ver coa súa vida, os seus estudos, senón con lugares que mencionan os seus poemas. Menciona moitos. Algúns poemarios que ten, pois, case son mencións permanentes, constantes a lugares da mesma cidade. Esta é a parte final desta antoloxía que teño aquí. Está rematado, sí. Sí, de feito, ten o poema onde menciona este lugar chamase Nomes. Moi boas, Taco, que tal? Boa tarde, que tal? Aquí andamos, xogando o mapa de Luisa Villalta. De momento, moita Coruña, pero non ten por que ser todo Coruña. Ainda quedan máis lugares por descubrir. Vale, anotamos aquí o tema dos barracóns de... Estiveches ceando, bueno, pues eso é importante, que cear, recoller forzas. Vale, bueno, estamos na Coruña, estamos no zona dos Castros, non? Isto é a zona dos Castros. Aquí está a famosa cervecería, toda esta parte é a dos Castros. Praza da Palloza, e ela menciona nun poema que se chama Nomes, fala de reviver no muro 1000 veces de ruído dos Castros. Para dos Castros en mayúscula, falando dese barrio e de outros barrios da zona. Saiu pompas fúnebres, parece moi fúnebre, non me fixei nin que aparecía de fondo. Pero bueno, quixen coller algo por aí desa zona. Moi ben, Ampefi, Pusquis, Pablo, seguides máis ou menos igual, o Samama, estades marcando no sitio preciso, máis ou menos, pois non hai moito cambio. Levamos aí 15.000, tanto Ampefi como Pusquis 15k, así que vais a definir isto por milímetros. A ver esta ubicación. A cuarta, xa. Cuarto lugar. Neste caso ten que ver coa súa vida. A ver que sitio é este. É a entrada dun lugar, a ver que se o descubrides. Saquei de pompas fúnebres, pero non era a intención. Bastante con sacar o cemiterio de San Amaro. San Amaro, que aquí é festa en Vilanova, é un dos patróns de Vilanova. Aquí, o 15 de xaneiro, non temos clase. É un dos dous patróns que ten Vilanova de Arousa. O San Mauro ou San Amaro. Algúns chamalle San Mauro, outro San Amaro. Cemiterio de pompas, claro, exactamente. Foi así un pouco fúnebre, ten razón. Sí. Quedounos así un pouco fúnebre. A ver se o recuperamos nestas últimas. Na cuarta, na quinta. Vale, pois a ver, atopastes o sitio aquí, Instituto Xosé Neira Vilas, pero xa non estamos na Coruña, que non estamos en Oleiros, así que había que cruzar ao outro lado da ría. E aparece este lugar porque foi profesora de secundaria neste instituto, no Neira Vilas de Oleiros, Perillo, non? Perillo, Oleiros. Bueno. Pablo en cabeza, Pablo aproveitou aquí a oportunidade, Pablo, pero empatado está a cousa, pero isto é...
Increíble. Chegades á última rolda deste mapa, empatados Pablo, Puskis, Ampezi, moi pouquinha diferenza. O Samama un pouco detrás porque tamén non xogou todas. Así que imos ver. Hypertension, exactamente. Hypertension. Mais que isto, imposible, Non sei se chegamos unha vez con empate na... Empate, creo que non. Igualado, sí, pero empate, non. Vale, pois aquí temos outro lugar que ten que ver coa súa vida, coa vida de Luisa Villalta, a homenaxeada neste ano 2024, Letras Galegas 2024. Non fai falta decir que agora un metro máis ou un metro menos vai decidir os 20 puntos. Os 20 puntos e o dereito a elixir o mapa da segunda partida. Bueno, o mapa, había ubicacións fora de Galiza e ao final acabaron todas caendo na terra. Non saímos fora, pero había algunhas fora. ...20 segundiños para marcar aquí da maneira máis precisa posible que lugar é este, en que sitio está este edificio, esta casa, estas árbores. Pois estábamos no IES Canido de Ferrol, porque tamén foi profesora aquí no IES Canido, Instituto Nacional, Instituto de Educación Secundaria, IES Canido, ou de Canido, eu vin, ou de Canido. Sí, escolas, ao final acabamos con 2 escolas, eso foi tamén, aí Pablo aproveitou, tirou un pouco o uso tamén polo seu terreo, para marcar máis perto que ninguén. Por tanto, Pablo leva a primeira partida por pouca diferencia, Puskis segundo, Ampezi terceiro, Samama cuarto, somamos os puntos, 20 puntos para Pablo, 1088. Queres escolas o seguinte, vale, perfecto, estaba pensando que, claro, escolas, non, queres continuar con escolas, queres continuidade. Moi ben, non te entendía. Puskis, onde temos o Puskis aquí, 10 puntos, 170, 5 para Ampezi, 1177, un punto para Usamama, que é o primeiro punto que suma, así que sumámoslo aquí, engadimos a Usamama, punto para él, moi ben. Marcaches Vigo nesta. Canido, porque en Vigo tamén hai Canido, non? Hai algo de Canido en Vigo, non? Non hai un sitio que se chama Canido. Creo que sí. Pero era en Ferrol, neste caso. É unha zona de Vigo, non? Só, además, sí, Canido. En Ourense hai Canedo, pero non Canido. Moi ben, pois mapa de escolas, está claro, xa o dixo aí Pablo. Praia de Canido, sí, non? Sí, tampouco sei situalo, pero sí que de oídas sí que me dou, non? Sí que me soa. Escolas galegas para segundo mapa. Non sei se hai alguén máis por aí, a ver se funciona o enlace esta vez, pois alguén quere, vos que xa estades dentro, non vos fai falta. E en Oleiros hai Canide tamén. Bueno, pois habería que mirar aí cantos canidos, canedos, canides hai en total. Vale, pois damos ya este mapa, que foi o que elixiu Pablo como gañador do primeiro. Mapa de escolas. Mapa de escolas, institutos, primaria, infantil. Temos aquí o primeiro. Canide foi grazas á ministra. Que ministra? Aquí temos CEIP, temos letreiro aquí. Este típico letreiro que xa se ven menos deste tipo. Quedaron un pouquiño xa obsoletos, así dourados con ese fondo. Agora fanse letreiros homologados, teñen que ter outra... Ten que ser máis fáciles de ver. Se pides un letreiro máis moderno, danche unhas directrices de como tens que facelo. Que parece bastante lógico facer un pouco de igualación, onde cada un que fa unha cousa distinta. Estou me fixando na forma do edificio, que temos aí.
E aquí do outro lado parece que hai como un pazo ou algo así. Non, parecía. Pode ser por aí abaixo. Vale, primeiro sitio, Ceip. Manuel Mayo, Manuel Mayo, ni idea de isto de Manuel Mayo. Manuel Mayo, Nadela, e onde é isto de Nadela? Bueno, Lugo, ese Pablo tamén tocoulle cerca. Nadela, por aí, por indo cara entre Lugo e o Corgo. Nadela, Corgo. Vale. O Ceip de Nadela, de Lugo. Bastante cerca da capital. Moi ben, pois era un CEIP, un Centro de Educación Infantil e Primaria. Pablo Ampefi Puskis Taco, os que marcastes nesa orden. Pois imos co segundo. 5 minutos de Lugo. Bueno, ben, coñezo ben este sitio, coñezo de... Pechache sen querer, a ventá. Podes volver a entrar, o que pasa é que tens que entrar na seguinte. Non te vai deixar reenganchar. Na seguinte podes, co código de antes, a mesma que antes, podes entrar. Aquí, de aquí se está pensando a ver por que o recordo tamén este lugar. A verdade é que se non houbera letreiro, eu creo que a paisaxe é bastante definitoria do sitio, non? Prácticamente non hai outro sitio en Galicia que teña esta forma. Quizás outro sí, pero bueno. Como este non coñezo. Últimos segundos para marcar este IES. Ensino secundario. Se non me equivoco de centro, aí teño recursos con timbre musical que me fliparon moito porque é a primeira vez que os vía. Non estamos pensando en poñerlo, é verdade que, mira, a primeira cosa que se falou este curso, ao final non se fixo, de tantas cousas que se propoñen. E estábamos, na Lagoa de Antela, pois estábamos en Sinzo de Limia. E o Instituto de Sinzo de Limia. Chamase así Lagoa de Antela porque aquí, como sabedes, isto antes todo era unha lagoa e foi desecada durante o franquismo e, bueno, foi aí tamén unha obra tamén tremenda. Moi ben, quen os escoitaba? Moi ben. Marcaste por Ourense, pero era Sinzo, máis precisamente. Entón Pablo Ampefi recuperou a guerra un pouquiño posto e Puskis Taco e Usamama quedaron un pouquiño máis atrás. Pasamos de Nadela a Sinzo de Limia e agora imos a outro sitio. Falando da Limia, onte foi un da Limia o que meteu o gol definitivo do Celta. Que eu tampouco sabía que era da Limia, eu creo que naceu en Ourense, Hugo Álvarez, pero debe ser a familia ou viviu el nesa zona da Limia, non sei que parte decían que era. Sí, as Mercedes, mira, pois exactamente, aí escudo que se ves. Que o fixen as oposicións neste sitio? Non era... Se está cambiado isto está me cambiado. Pero era este edificio, agora lo penso. Sí, non, este mesmo edificio foi facer un examen de oposición. Míos a 3 minutos e 6 segundos de aí. Pois sí, ahora que recordo, sí, suspendí no último, que non teño bo recordo do lugar. Saín de aquí bastante queimado. Ano 2003. Foi o ano anterior a probar. No 4 aprobei en Pontevedra, pero no 3 quedei aquí no terceiro. Cheguei ao terceiro e fastidiaina. Ou fastidiaronme, non sei se... Aquí estamos na porta, mira, aí temos a Ampefi Pablo Puskis atoparon o lugar. Estamos en Lugo, Centro Integrado de Formación Profesional As Mercedes. Aquí hai máis edificios tamén educativos, escolares. Moitas pedras no meu camiño. Si é verdade que Puskis está facendo un traballo de resistencia porque están saindo Coruña, Lugo, Coruña, Sinzo. Parece que non hai cousas de Vigo. Pablo Ampefi Puskis Taco Usamama. En cal estamos? Na terceira. Quedan 2.
en mérito. Hai que darlle un punto extra a Puskis polo... Fuches a Melide, bueno. Podía ser, verdad que, bueno, Melide non era tan grande, tan grande. Melide pode ser isto. Aquí está a escola. Ah, non, bueno, sí, e é a Pinguela. E esa Pinguela. Non é por nada, pero, bueno, vai parecer como que no mapa non están... Aseguro-vos que no mapa está todo, todo a mellor falta un centro, pero está de todo o territorio. Se vos ensino as ubicacións, veredes que está todo así disposto. Fun a Melide a Santar Polvo, faz ben. Hai tantos anos que non vou por esa ruta. A verdade é que a de Melide, Arzúa, por aí, fun unha vez con meu pai, pero creo que desde aquela nunca non volvín, porque tampouco me coincide así moito. A veces que iba a Lugo, iba desde Ourense. Pero despois esa parte, en moitas partes de Galiza, e cando miras xogas o Llogueses deste conto, sabes, cando fun por aquí por última vez, a mellor, se fun algunha vez, hai un montón de anos, que xa non se parecerán nada como é agora. Tindófer estivo fai 2 fin de semana en Melide. E esa Pinguela, pois estamos outra vez na mesma provincia que antes. A Pinguela, a mí soame da Pinguela por un equipo de... Bueno, o campo de fútbol do Lemos, non é a Pinguela. O campo de fútbol, e esa Pinguela. Aquí estamos en Monforte. Bueno, tanto Pablo como Ampefi aí pegadiños oí esa Pinguela. Soame equipo... Incluso hai un equipo que se chama así. Teño un amigo que traballa en Ezequiel. Tamén, sí, polo tema de la Pinguela. Soame de voleibol, creo que, non? Hai equipo feminino de voleibol, que é a Pinguela, creo. Pablo e Ampefi aí por 2 puntiños, vai Pablo en cabeza, así que a cousa está como para non fallar. Puskis, Taco, Samama, queda a última. A última ubicación. Marcaches en Arzúa. Podía ser. A ver esta, se seguimos outra vez en Lugo ou non. Aquí é o misterio. Mira que foto, mira que vai a ser chula, escola, están aí as familias. Pola hora, polo sol, diríamos que é a hora de recollida dos rapaces, das rapazas. Bueno, aquí xa cambiamos, hai outra foto de outro momento distinto. O seu tobogán. Bueno, a estampa típica de... Vale, bonito, nun sitio que non se ve moi grande, que asa estes carriños de bebé que non debe haber moitos. Que exista isto, esa é noticia. Eres ben vago, non temos de unha zona. Así, a Samama gustoulle esa zona, cómese ben, entón se quedou en Arzúa, Melide, Palas de Rei, aí non o moves. Teño curiosidade por esta escola, pero unha escola, parece como unha escola de infantil, e teñen aquí unha erva toda chulísima, teñen máis que a nós. Unha boa pista tamén, bueno, non está mal, non está nada mal. Non está mal o sitio. A ver onde? Non coñezo os centros educativos. Pois mira, estamos na provincia da Coruña. E isto é... Que sitio? Bernún, isto onde é? Escola de Educación Infantil da Pereiriña. Na Pereiriña. Aquí Ampefe atopou o sitio. Atopou aí o lugar. Isto debe ser entre C e Musía. Tenho curiosidade por saber a que concello pertence isto, se o pon aquí. C. Sí, Bermún. Non, é C, polo que pon aquí ao facer clic na ligazón aparece o Google Maps e aínda é C. Debe ser bastante cerca de Musía, pero aínda é C, unha escola infantil en C. Está complicada. Ampefi aproveitou aí a súa oportunidade na última para conseguir o primeiro posto, 20 puntos para Ampefi, 1197. 10 para Pablo, 1098. 5 para Puskis, 175, e un punto para Taco, 455. Vale, moi ben, pois imos coa terceira partida, que xa sabedes cal é, a partida de non moverse, a partida da foto fixa. E para iso necesitamos unha roda que nos diga cal vai ser ese mapa. A Siro. Visitar a Siro ou a San Siro? Sarria, estaba falando de Sarria, moi ben. Marcaches en Sarria. Vale, imos ver mapa para a partida de no moving.
A ver que mapa toca. Bueno, campos de fútbol galegos. Pero fisa, non se poden mover, así que se non sai algo identificativo, coidadiño. Pero hai bastantes futboleiros por aquí. Imos co mapa de campos de fútbol, que aí tempo que non xogamos este mapa. Un mapa que a xente pide bastante por aí, que lle gusta este mapa de campos de todas as categorías. Agora hai que dicir profesionais, incluso, mira, Forza Depor temos, aquí temos 2 do Depor, polo menos. Celta, mira, non sei, a ver se facemos unha encuesta en el chat, ¿no? A ver de que hai máis. Esta cousa aí gaña o Celta, pero por pouco. Cambiamos de mapa. Campos galegos, eu teño por aquí para poderlo atopar facilmente. Debería ser, pero non é. Campos de fútbol galegos. O se non me faz, así está aquí. Se me estaba dando un pouco aquí a lata cousa. Forza Corusos, sí, o do Coruso tamén está, Dese o Bao está. Vale, ben. Cambiamos a configuración, eso sí, ollo. Quitamos movimento, quitamos o de poder xirar, quitamos zoom e deixámoslo así con eses impedimentos. Mira, Dindonfer está aí poñendo, provocando, provocación. Está provocando en el chat, provocacións permanentes. Pero puso 6, son 7 títulos, agora son 6. Isto Dindonfer, que pasa co sétimo título? Pois eche 6, falta un. Vaya fallo, Veña, dámoslle. A ver que sitios aparecen, que campos. A ver se somos capaces de identificarlos así, sin movimento. 6. Estou de acordo contigo, o de 6. Totalmente de acordo. Mira, Nildofer, creo que o que dis bastante sensato. Parece, a mí sorpréndeme, como celtista, que os deportivistas igualen ese 6 con o outro, e que sean 7. He visto desde fora, que é unha cousa que non ni me vai ni me ven, pero eu creo que hai diferenza duns títulos a outros, non? E pode como que os 7 son iguais, creo que casi desmerecer os outros 6. Pero, xa digo, visto desde fora, a miña forma de valorarlo. Este campo así desde aquí non vai ser fácil, porque a imaxe foi aí que recollida un poquinho lonxe, así que quen saiba que cale este campo, pois sabe bastante, sabe un pouco friki do fútbol. De 100 anos no olvido agora tal. Sí, aparte disso, porque, bueno, realmente non hai un título como foi os outros, eso, non? Exactamente. Pero é o primeiro deportivista que vexo que pon isto, por lo menos. Tampouco que teña moito contrato con moitos deportivistas, pero o primeiro deportivista que di isto de 6 e outro, bueno, non é igualable aos outros 6, evidentemente. Pois está desmarcando, supoño que un pouco o show, porque se sabedes onde é, por pistas, non sei, A ver, xa digo, bueno, foi triple. Vale, Puskis, pois esta, despois a cear. Ceas pronto, ceades aquí pronto, porque tacos están en Suiza, cean pronto, pero aquí en Vigo ceando tan pronto. Estábamos en Negreira, estamos no campo do Negreira. García Calvo. Sí, o Negreira que, claro, hoxe en día non é un equipo que este en terceira, pero durante bastante tempo xogaba na terceira, ainda non soa isto de a previa da CEA, vale, moi ben. O Negreira xogou hai 10-15 na segunda B. Non sei se chegou a xogar en segunda B, pero na terceira era o habitual, non? Entón, eso de gol no García Calvo, creo que era bastante habitual. Hoxe en día o Negreira non sei en categoría anda. Pero... Negreira era. Pensabas que era o de Cuntis. Eu xoguei no Negreira, pero usa mama. Xogaches aí, pero o campo xa mellor xa está cambiado e tampouco se identificaba moi ben. Negreira, vale, sí. Caso Negreira, non? Taco primeiro Usamama, segundo Ampefi, terceiro Puskis Pablo. Pouco ia a adestrar. Ia a adestrar, pero bueno, ia todos os días. Este creo que xa saiu unha vez. Este... A veces a sensación de que os mapas dos campos de fútbol moitos son parecidos. Ahora busquei Negreira en términos futbolísticos, claro. Efectivamente. A ver este campo, cada campo é
Ah, sí, xa sei que campo é. Tanto sei que estive nel vendo un partido, así que sí. Non anda por aquí Sorse Paz, porque se tivese Sorse Paz, pois sabería tamén deste campo e de todos os demais. Porque se hai alguén que coñece campos de fútbol, en Galicia non hai outro que coñeza máis que Sorse Paz. E este sei que o coñece porque estemos aí os dous, así que como para que non o saiba. Estivemos aí vendo un partido aí nesa grada, que se ve aí sentados por aquí, máis ou menos, bueno, está tapado por isto. Entramos por aí a ver o partido. As nosas camiñadas por Galiza adiante. A ver de que sitio estou falando. Pero había pista porque aparecía aí Umia, entón Umia, Ribadumia. Estamos no campo de Barrantes, aquí campo de Umia, víase ao fondo un letrero que puña Umia. En Ribadumia hai dous equipos, que levanse bastante mal. Hai o Ribadumia, que xoga na Senra, un campo que está máis ou menos por aquí, e hai o Umia, que xoga máis hacia o núcleo urbano de Barrantes. E aí está o campo do Umia, entre casas, situado aí. Ampefi Pablo Taco Samama Puskis. Seguinte campo de fútbol. Sabedes que son de todas as categorías. Están saindo de terceira ou de preferente. Este xa non sei de categoría será este, pero campo de fútbol un campiño destes. Quen sabe cal é este campo? Aquí pistas, cero pistas. O único é o relevo, o mellor polo relevo, pensa ali as montañas aquelas, así, bueno, bastante na chaira. A ver onde pode ser. Había que invitar os de Fica coa Bola, que tamén a veces fan este xogo nas redes sociais, de fan foto dun campo, e din isto, en que campo estamos hoxe? E poñen fotos moi difíciles, a veces fotos eu non son capaz de identificar, pero sempre teño esa intriga de ver que sitio é, a ver que contesta a xente. Podíamos poñer esta de pregunta e que nos digan onde estamos. Aquí non hai grada, a grada de aquí, pero bueno, aquí non hai que pagar a entrada, evidentemente, porque estás aquí fora, non creo que haxa que pagar nada. Se non posta aquí fora, xa está. Pois estamos aquí no norte de todo, Ortigueira, campo de Ortigueira, é o campo de fútbol de Morouzos, Ortigueira. Campo de fútbol de Ortigueira. Probastes, fostes onde puidestes, non? Marcar máis ou menos, pero, bueno, tirastes vai ben polo norte, porque parece un pouco aspecto de norte. Ampefi, Taco, Pablo, Samama, Puskis, nesa orden. E imos coa penúltima, o penúltimo campo. A ver cal é. A ver cal é este campo. Bueno, aquí xa temos un campo con unha grada máis grande, hai anuncios por aí. Quen sabe onde pode ser. E veremos a ver quen leva os 40 puntos desta partida. 40, 20, 10 e 2. Xa saíron a venda as entradas ao partido de Galiza contra Panamá, 31 de maio, en Balaídos. A ver se venden moitas, que un venres. Pediches a entrada, sí. Que era un venres pola noite, non? Venres pola noite non é mal día tampouco, pero o problema é ir e volver. O horario é como de onte, bueno, o partido de onte para min é imposible ir a un partido que acaba ás 12, volvo a Vilagarcía e cando volvo a Vilagarcía, onde estou? A que hora chego? Era o campo de Noia, campo de fútbol San Lázaro,
de Noia, San Lázaro, pero de Noia. Estadio de atletismo de San Lázaro, tamén ten estadio de atletismo. Estábamos en Noia. Antes estábamos en Ortigueira, Noia, agora estamos indo a provincia da Coruña. Unha amiga miña chegou a 3, claro, as 3 a casa, que claro, sair dali, é un poquinho lonxe, Vilagarcía tampouco que queda moi lonxe, pero e de Vilagarcía a Vigo ainda leva o seu tempo. Ampefi en cabeza, Pablo, Taco, Usamama, Puskis. Están sendo complicados estes estadios porque así vistos pois é difícil. A ver o último, ostras, pues non digo nada deste. Nada, se tocaron os campos, buscou GeoGuessr os campos máis difíciles de atopar desta maneira. É un campo de fútbol, onde que non aparece. Terrible. Terrible mapa. Eu imagino incluso que onte, claro, el que levar un neno, ainda que vivas en Vigo, ainda vivindo en Vigo, nenos onde non podían o partido, porque o día seguinte se hai escola, ainda que é verdade que hai uns coles que hoxe non tiñan clase, que colleron o día festivo que teñen, que poden coller, non sei que temos clase. Pero ainda que estés en Vigo, se acaba o partido, acabou ás 12, non son horas tampouco para estar por aí nun día de semana. Usamama triple, marcha a sacear. Moi ben. Bueno, aquí triples, supoño que estás lanzando triples, porque sin xa marcades estes, xa... Vémonos, Dindonfer, coídate. A ver, triple, bueno, si marcaste o triple polo medio, non, pero foste esas esquinas, un triple central, Boimorto, campo de fútbol de Boimorto. Claro, saíron campos de categorías preferente, non, menos que preferente. Vémonos, Usamama, coidarse tamén. Vémonos por aquí, o próximo xoves, se andas por aquí, pois estamos outra vez. Moi ben, Puskis, vale, pois... que aproveite, e desear todos, pois aproveitar. Ampefi conseguiu aquí a vitoria, así que sumamos os puntos, os 40 puntos, 1237. Marcho non porque teña que marchar, senón por o constante que estou sufriendo, vale? É dicir, é como medida de protesta, mas non é por marchar. 1118, sí, estou aquí mirando. 1118 Pablo, que foi o segundo. Taco 40-20, si estou sumando ben, 20, Taco 10, 465, Usamama 2 puntos. Usamama con este leva 3 en total. Constante boicot, está aí. Nada, corrupción en la federación de GeoGuessr. Vai ser ese o motivo. Spinner. Vamos co Spinner. A ver que toca agora. Para a seguinte partida. Nos van ser as 9 menos 5. Bueno, provincia da Coruña. Provincia da Coruña. É dicir, máis Coruña. Queríades máis Coruña? Pois aquí temos provincia da Coruña. Marchamos da Coruña, provincia da Coruña. Así que creo que Puskis esto está pensando en quedarse, está pensando si quedarse. Creo que Puskis a maneira de tentalo para que quede é poñerlle o mapa de provincia da Coruña. Entón, quizáis, ollo, quizáis hai que pensar si merece a pena marchar, Provincia da Coruña. Vale, cambiamos configuración, senón é imposible. Provincia da Coruña, calquera sitio da provincia da Coruña pode ser. Pegamos por ese alguén aí, pero creo que non hai ninguén máis, estos desos que estades aquí. Somos a familia de sempre. E arrancamos coa partida desta. Iniciamos xogo. Primeiro sitio, provincia da Coruña, lembrad, non marquedes fora na provincia. Pois sí, provincia da Coruña.
provincia da Coruña, que podía ser tamén en Lugo, Coruña, non? Porque creo que é onde máis concentracións gandeiras hai, sen dúbida, comparado con Pontevedra, e Ourense, e Galiza de Coruña e Lugo. Estaba pensando un día de facer un mapa de animais, mapa de lugares onde aparecen animais. E este podía ser un sitio que valería. Casa Grande, así, isto é... Vale, sí. Cantidade de vacas que hai aquí, vense unha panorámica. Podemos facer o reconto de cantas vacas hai aquí. A ver se marcades o sitio. Pon aí Casa Grande de Sanceda. Se eu non fun, van moitísimas os centros, aquí hai moitísimas excursións, saídas dos colexios. Non sei se no colexio foron, pero eu non recordo ir. Eu de logo non fun. Foron antes de, non sei. Bueno, estamos aquí marcando antes Arzúa Melide, pero aquí Sanceda, Casa Grande de Sanceda, tendo dos queixos, porque aquí van e fan queixo, sí, fan así, elaboran o queixo. Pertence ao concello de Mesía, o lugar que aparece aquí. Así que estábamos en Mesía, para ir con él, no sé, sitio bonito. Pablo Ampezi 5K, taco, aí marcou, foise un poquinho máis ao sur. Como decíamos, Arzúa, provincia da Coruña, pero non era tan ao sur. Moi ben. Segundo lugar, provincia da Coruña. A ver que sitios atopamos. Provincia da Coruña, pero xa é un sitio urbano, unha vila. Temos aquí un montón de letreiros. Están en festa. Unha praciña aquí. Hai pistas por todas partes por aquí para atopar o sitio. Sí, hai casi un exceso de pistas, non? Entre letreiros de estradas, o letreiro que indican outras localidades, cartéis publicitarios, propaganda política, a muller de correos levando aí de volta, claro, vai a correos e esta oficina está aquí diante. Sollería, correos, seguros. Sorprende que non haxa ningún bar aquí. Ben, seguro que tedes aí o 5K cociñadísimo. Ou máis ou menos. Estábamos en Vimianzo, non? Vimianzo. Nesta esquiniña de aquí, Rúa Tendín, pois aparecía aquí Victoria e aparecía aquí Correos, fonte da Praza de Igrexa de San Vicente de Vimianzo. Vale, Ampefi aí aproveitou que Pablo marcou un puño máis lonxe para que poñese en cabeza con máis vantaxe. Vale, ben, Vimianzo era esta vez. Antes Mesía, agora Vimianzo. Terceiro lugar, terceiro sitio. As imaxes son un poquinho borrosas, non son de moita calidade, pero eu imagínome que hai letreros por aí, podedes buscar que sitio este. Segundos para marcar. Aquí temos aí Omar Bravo.
O mar que bate aquí con forza. Esta forma de bater o mar aquí non hai na Ría da Lousa. Mirador de Insua. E estamos en Laxe. Claro, Laxe e Muxía teñen certo parecido. A orientación é parecida. Pódese confundir Muxía con Laxe, pero marcastes aí en Laxe, atopastes a... Aí temos, moi ben, mira, aí temos aí a Pablo e a Ampefi susto pegadiños, Taco tamén aí moi cerquiña do Mirador de Insua, nesta península que fai a vila de Laxe. Entón, bueno, seguides igual que antes, moi ben. Costa da Morte, a Costa da Morte. E agora vimos outro sitio. Da provincia da Coruña. Casas que de pedra que hai por aquí. Esta é máis complicada. Atopar aquí unha referencia. Bueno, a ver se atopades vos por aí. Se vende. Se vende. Aquí temos un cruceiro e por aí pode casar unha pista. Unha pista deses letreiros que dicimos que son a salvación do Lloguéser. Letreiro de parroquia, concello. Vexamos, entón, en que sitio da Coruña estamos? Isto era... Pois agora, mira, ahora sí que non está o Samama. Se estivera o Samama que estaba marcando por aquí, por Arzúa, acertaba o sitio, non? Maroxo, Igrexa de Santa María de Maroxo. Maroxo, isto máis o sur de Arzúa, pertence a Arzúa, o concello de Arzúa. Pois sí, é de Arzúa. Estábamos en Arzúa. Aquí Taco foi o que máis cerca marcou. Poña Maroxo Lim Monfero, así. Porque o letreiro tamén non se vía moi ben, porque era un letreiro así feito como algo metálico sobre un fondo gris. Pensaches que podía ser Monfero. Podeche ler Arzúa en superpixelizado. Anda, pois mira, Taco atopou de Arzúa e foi a Arzúa por eso, porque viu o nome de Arzúa por algún sitio. Ampefi Pablo Taco, claro, e con este igualouse porque a Taco recuperou esa distancia, así que a distancia agora está máis próxima toda. E estamos na última ubicación coruñesa. Non de hoxe, porque seguramente aparecerán máis que hoxe, entre que empezamos con Luisa Villalta na Coruña, tocou o mapa de provincia da Coruña e algún campo de fútbol tamén era da Coruña, así que hoxe a provincia favorecida é Coruña e Lugo. Do que non saiu case nada foi de Ourense. E agora aquí estamos nunha vila coruñesa. Bar o Suizo, mira, cantos bares o Suizo hai. Habría que facer outro de bares o Suizo. Estou pensando nisso, mira, acaba que ocorreseme unha idea. Pódese facer un mapa de bares suizos. Aquí está o bar suizo. Bares que levan o nome de Suizo. Cantos poderá haber en Galicia? Uns cantos. Ou se non suizo, pois o típico bar de Zurich, o bar, sí, algo así, Lucerna. Sánchez, mira, Pedro Sánchez. A casa de Pedro Sánchez. E isto onde? Isto é Curtis, en Curtis. Curtis, provincia da Coruña tamén, como os outros, claro. Estamos en Curtis, que é a estrada que une por aquí Santiago coa autoestrada, coa 6, non? Teño ido unha vez enganchando de Santiago por esta. Unha vez, pero é unha estrada perigosa isto. Estou aquí camións, tráfico, non era moi... Non marchei moi convencido por aquí. Curtis, provincia da Coruña. Ampefi e Pablo Taco, nesa orde, somamos os puntos, 20 puntos Ampefi,
1257, 10 puntos para Pablo, 1128, e 5 puntos para Taco, 470 puntos. Vale, terminamos xogo. Seguimos coa roda a pedirlle a roda que nos diga outro mapa novo. A ver se un dos que non xogamos con frecuencia. En que xogamos tantos que, bueno, casi todos xa xogamos algunhas veces, así que casi resulta imposible que sexa un... Bueno, provincia de Pontevedra. O se vai de provincias, Así que provincia de Coruña, provincia de Pontevedra. Marcha Pusquis Celta e agora aparece todo Vigo. Que sábase de que non te parecía Pontevedra e agora aparece Pontevedra. Vale, cambiamos provincias de provincia. Provincia de Pontevedra. Por fin, en Pefi tamén estaba deseando que aparecera a provincia de Pontevedra. Hai outro que fixo tamén, un tal Logic fixo tamén o seu mapa de provincia de Pontevedra. Non sabía que había outro mapa. Hai competencia, fanos a competencia. Vale, damoslle. Pefi se leva 3 victorias, Pablo leva 1, por eso aparece aí o letreiriño de 3-1. Provincia de Pontevedra, podría ser perfectamente provincia de outro sitio, pero aquí hai vista. E aquí hai pista, hai vista e hai pista. Creo que aquí Ampefi vai ser aí, xa se está frotando as mans. Provincia de Pontevedra, ainda que ese é un lugar aí un pouco complicado. A ver se descubrimos onde estamos. Desta provincia na que levo eu vivindo os últimos 20 anos. Xa vou facer, dentro duns días, fago 20 anos aquí vivindo en Vilagarcía. Xa casi tantos como en Ourense. Aquí hai monte, por esta parte está ben empinada esta estrada que hai por aquí. Vale, estábamos en Redondela, víase aí o mar, Camiño Vello Redondela, víase a parte aquí de Rande, non sabía Ponte de Rande, pero era por aí. Claro, aí hai vía de tren, porque en Redondela hai tren, así que fostes máis ben a Cesantes e Pablo marchou máis a Nigrán. Taco primeiro, Ampefi segundo, Pablo terceiro. Hai un furancho moi famoso aquí en Redondela. Non sabía, tamén hai furanchos tamén por aí. En Redondela tamén é zona de furanchos. Aquí en Vilanova, por Salnés, lo interior de Salnés hai zonas que todo furanchos. Por aí Covas, Meaño, sobre todo Meaño, onde máis hai. Hai tempo que non vou furancho. Non fun moito, Porque cando vas a un furancho, claro, vas con alguén que coñece. Entón, se coñeces a alguén que é de por aquí, eu esas cousas sempre pido consello ao conserxe da escola, que é o que sabe dos sitios de comer. O conserxe sabe, dixe aquí se comese ben, ali non, este sitio. Ben controlada a zona do Salnés, sobre todo o interior do Salnés, bastante dominada. Isto é moi Pontevedra, esta paisaxe. Moi Pontevedra. E aquí hai sitio para saber onde estamos, así que pistas hai. Pistas hai por aí abaixo, hai algunhas cantas. Ben, estamos en Meis, estábamos cerca da Armenteira, que é un mosteiro que merece a pena visitar. Ten unha historia interesante tamén aquí aparece mencionado o Ero de Armenteira nas cantigas de Santa María de Afonso X.
Santa María, Mosteiro Tranquilo, era por aí. Concello de Meis, Salnés. Merda para Pontevedra. Pontevedra nada, non? Pontevedra non o temos controlado. Pois isto é Pontevedra, a parte da comarca onde estou eu. A comarca do Salnés, Meis pertence á comarca do Salnés. Está entre Vilagarcía e Pontevedra. E Ampefi aproveita aí a oportunidade para sumar máis puntos, Taco, Pablo, nesa orde. Pontevedra. Terceiro sitio. Cuidadito, Sí, Parras. Parecía un río visto así, te la vais a ver unha estrada. Aquí aproveitado o tempo dos 80 segundos para ver se atopades algo. Andan descargando aquí cousas, tamén é moi Pontevedra. Andar descargando cousas así nun sitio que non se sabe moi ben é tamén bastante típico de Pontevedra. Cosas como son. E non digo máis, para non meterme en problemas. Pero vivindo en Vilagarcía, traballando en Vilanova da Arousa, pois podes imaginar. Sabemos cositas. Vale, por aquí hai unha principal xa, Bueno, sí, a ver. Pode ser... Que é rarísimo isto, non? Porque agora que estou vendo a imaxe, estou quedando un poquinho... Aquí non hai ninguén máis que unha persoa que está como descargando. A veces hai... Eu creo que hai delitos que se descubren gracias a Google Maps. Ou algo sospeitoso. Actividade sospeitosa. Pois mira, topaste ese sitio. Atoparíades algún tipo de cartel ou algo. Soutomayor, Ponte Colgante con Boa por esta zona. Aranza, vale, cerca de Soutomayor, concello por aí. Moi ben, pois tanto Pablo como Ampefi moi cerquiña. Moi boas, Farón, que tal? Benvido. Ampefi primeiro, Taco segundo, Pablo terceiro e imos coa penúltima da provincia de Pontevedra. Podes sair a casa de Farón. Pontevedra, pero outra zona completamente diferente a que apareceu antes. Aquí temos Pontevedra. Esas farolas non son do meu concello. Distingues polas farolas? Non, bueno, son farolas, a verdade, que un pouco peculiares, non? Deste tipo de farola. E así como... Parecense un pouco aquelas que posen na Coruña, no paseo marítimo da Coruña, que tamén son bastante chamativas. Esas son orixinais. Claro, estas son orixinais. Ahora puseron, mira, sí. Ainda puseron bastantes, Está toda a estrada, esta rúa estrada. A ver, miramos cara ao norte, estamos mirando cara ao norte, o mar está ao norte. E estamos na provincia de Pontevedra, zona de playas. Sí, intuimos, non, casi que intuimos que debe haber playa por aquí. Menos mal que poñen zona de playas. Bueno, poñen por a velocidade. Playa de Aguete. Aparece por aí Playa de Aguete. Playa de Aguete, así que Aguete. Estábamos en Marín, Bueu, Marín, creo, non? Marín, máis ben, non? Isto pertence a Marín, sí, Marín, Rúa Gago de Mendoza. Concello de Marín, Ría de Pontevedra. Pablo Rodríguez, Pontevedra non a pisas moito, Notase que estás, mira, foches aí a Salceda. Tiraches aí un triple onde poido ser. Taco e Ampefi, que casi xa pon susto no sitio. Nada, Pablo, provincia de Lugo, mellor provincia de Lugo, ou escolas. Ampefi, Taco, Pablo. E a última, que é onde Cristo perdeu a zapatilla. A ver neste caso. Bueno, hai un viaducto ali grande, Aquí hai... Estou tratando de definir o que é esta casa. Curioso, non? Presente, mira, decoración, un piorno pequeno. Teñen aquí unhas esculturas na porta. Unha fonte aquí.
É todo un digno de estudo o concepto que ten cada xente, non? Bueno, mira, os mouchos. A ver, o moucho é un símbolo, para os gregos é un símbolo moi importante, porque é o símbolo da sabedoría, o símbolo de Atenea, así que é mellor que significar algo. Bueno, e tamén aquí hai un santo. Esta sí que é original, é farón. As farolas originais, pero esta casa, a non ser que ese é un sitio onde vendan unha especie como de tenda onde venden estas cosas, pero non parece. É unha casa con uns mochos na porta. Ollo, que movinme de aquí e xa non están os mochos, perdín os mochos de vista. Movinme de... Un mocho dun lado e un mocho do outro lado. Isto é puro sincretismo arquitectónico, exactamente. É a unificación de cantidad de tendencias, de tradicións históricas moi variadas. Pois non estamos longe de aquí. Pois mira, un día teño que pasar por aí e mellor fago unha foto se me deixa o propietario da casa. Mirador da Perdiz, por aí. Mirador da Perdiz, estamos aquí en Catoira, Vilarello, Catoira, máis ben isto debe ser Valga. Debe pertencer xa non a Catoira. Isto é Valga, sí, pertence ao concello de Valga. Está Catoira, Valga, Ponte Cesures, aí xa remata a provincia de Pontevedra, xa ven Padrón, provincia da Coruña. Pero bueno, ainda é Pontevedra. Ampefi primeiro, Taco, Pablo. Imos sumar os puntos, entón. Ampefi 20 puntos máis, 1277. Taco 10, 480. Pablo 5 puntos, tamén 1133. Vale, imos xogar unha partida máis das estándar e o Battle Royale. Se vos parece, creo que imos facer así, son 9 e cuarto. Así que imos pedirlle a Roda que nos dea por a última oportunidade de sumar puntos. Compartimos pestana, a ver que mapa xogamos agora. Non estive mal para ser Pontevedra, non? Taco, moi ben. Estivo ben para ser Pontevedra, que era máis difícil. Para os de Coruña é máis difícil de Pontevedra, para os de Pontevedra ao revés. Concede Corcubión. Vale, este foi o mapa que presentamos aquel día, no que son ubicacións únicamente nos concellos que empezan pola letra C. E como dixemos aquela vez, é a letra que máis se repite nos nomes dos concellos. É a inicial máis repetida. A letra que máis concellos hai é a C. Despois de mirar todos, facer aí unha estatística. Por tanto, non pode ser un concello que non empece por C. Vamos cambiar o mapa. Corcubión, creo que se busco por Corcubión podo atoparlo. Con C de Corcubión. Iso, lembrade, pode ser Chantada, pode ser Catoira e pode ser Carballiño, ou Cualedro ou Coristanco. Iniciamos o... A ver que concellos aparecen, a ver. Este pode ser calquera. Pode ser calquera, pero por eliminación... Hai que eliminar, se atopades letreiro ou algo. A buscar, aquí. Os 80 segundos aquí son necesarios para atopar unha pista. A mellor tedes sorte xa vos aparece o nome do concello, así que xa tanto ten que sexa con C ou que sexa con calquera letra. E nada, mañá é o día de Portugal, creo, porque creo que é o día que vai todo o mundo a Portugal. Como foi mal tempo, mellor non, pero cando vai bo tempo, todos moitas veces temos esa, non? A intención de ir a Portugal, e máis que ir das letras galegas, e das letras galego-portuguesas. Ou de ir a Portugal pensando que falando con menos palabras, pois podes. Con C, a casa do cura, que acabamos de pasar, exactamente, tamén vale. A casa do cura. Con C de Camiña, exacto. C de Camiña, o de Caldas da Raíña. E estamos en Antón, aquí que estou en Carballo. Aquí hai varios que empezan por C, porque está Carballo, está Coristanco, isto que non me parece aquí o que é, pero bueno, debe ser el concello de Carballo, que creo que é bastante extenso, así que
Carballo, Coristanco, un dos dous, Estamos outra vez na provincia da Coruña, así que repítese. Provincia moi coruñeso. Está saindo o mapa. Ampefitaco Pablo. Primeira, imos ver segundo lugar con C de calquera sitio de Galicia. Non ten por que ser da Coruña. Non digo nada. Se estivera calado, mellor. A ver onde isto. Isto saiu máis veces. Este lugar non sei porque a Lloguesa enamoras así de certos sitios. Non sei a razón, Non sei por qué. Porque a veces hai lugares que aparecen varias veces e outros non aparecen nunca. Casi matemáticamente pouco probable. Ten que haber algunha razón. Non sei a razón, pero este desapareceu máis veces. Aquí son ubicacións que hai moitas delas, non son poucas. El Corte Inglés. El Corte Inglés. Tamén podía ser en Portugal. Bueno, eu sei polo C de Corte Inglés. Pero bueno, xa facer mapas de negocios ou pagan algo ou fan unha especie como de eso de patrocinio ou senón nada. Salgado Torres, aí Avenida Salgado Torres, pois aparecía o parking Salgado Torres, estamos na Coruña, e o Corte Inglés, que sería o fondo da Coruña, estación de autobuses, estamos esta zona da cidade da Coruña. Así que, hoxe, moitos lugares da Coruña. Ampefitaco Pablo, nesa orde. Terceiro concello, pasamos de Carballo a Coruña, e de Coruña a... Isto ten pinta de Lugo, ou non? Moi nubrado, pode ser Lugo. Unha casa verde, outra casa azul. E están facendo outra casa verde. É grande, é ancha esta estrada, é ancha e está noviña, hai un carril bici. Carril bici este, sí. É verarro o carril bici por aí. Pode ser carril bici isto, non, este é verarro. Hai o carril bici por este lado. Bueno, ya aquí sí pode ser, claro. Isto aquí é para... Bueno, aparcan aquí os coches. Pero estaba aquí sorprendido por estas casas, porque están facendo aquí. Esta fai un verde, hai a fontanería aquí Manuel Vigo, ten un verde bastante atrevido, diría eu. E aquí están facendo outra que tamén vai en verde. Ou están reconstruindo unha casa, máis ben, non pode ser. E aquí está un azul, que tamén é... non sei. Master pon carril, aquí. O de carril era por isto, carril. Pero que carril é este? Carril non é o carril aquí de Vila García, Era en Camariñas, Camariñas, por C tamén. Aí está Pablo en Camariñas. Estábamos en Camariñas, que empeza por C. Ampefe tamén marcou cerca, pero foi a C, claro. C, Curcubión, Camariñas. Bueno, aquí por esta zona, xa digo, hai bastantes Cs. E aquí Taco marchou aquí, que non sei que concello sería este, non sei se hai un concello aquí con C. Poden ser, aí xa non controlo. Podría ser Rinlo por as casas de Cores, sí, podría ser por as casas a variación que había de casas de Cores. Pablo Ampefitaco. Imos coa cuarta ubicación. A ver esta, Ponte Ribadil, Esclavas Virgen Dolorosa, Ruta do Viño, Rías Baixas, Torre de Fornelos, Rías Baixas, xa temos aquí, xa se nos reduce o mapa moito. Bueno, Ribadavia, Portugal, por Frieira, Arbo, Pousa. Por aí hai cartéis, letreiros. Concello con C, por aquí, estou pensando que teñan por esta zona.
sei que pode ser. En Ourense estou pensando en algún próximo. Ruta do Viño, Rías Baixas, Tarde de Fornelos. E por aquí aparece o mapa este, o letreiro pon Frieira. Sí, eso sei onde é. Frieira ten unha estación de tren que ten que cando cargas outro que non ten que das parado de lado polo Peralta. Sí, unha zona a zona aí da Frieira tivo que ser unha obra facer esa vía, así levaron tamén os anos que estiveron. Aí estamos no Crecente, claro, isto é Crecente. Sí, claro, estamos en Crecente, por eso empeza por C. Crecente. Dolorosa aparecía por aí. Estamos na provincia de Pontevedra, na Ribeira do Miño. Moi ben. Marcou aí Ampefi, que foi o que máis aproximou a Crecente. Pousa Crecente. Chamase así a estación, non? Pousa Crecente. Pero a música aquí. Que bo o disco, queda ya volta o disco. A ver, que sitio este? O último da partida normal, antes do Battle. Este día saiu o coche de Google nun día soleado, saiu nunha xornada soleada. Temos aí a Nacional 540. Campos de millo, pasamos do viño ao millo. A ver que sitio é. E quédanos para o final o Battle co toda a Galiza que non xogamos. Esta vez non xogamos porque a Pefi non gañou na primeira e non puido lesir o mapa. Márcanse sin querer. Pois a mellor que uso sin querer. Quen sabe. Pode ser unha desas serendipias que saen por casualidade. 540, estamos en Carballedo. Sí, isto pertence a Carballedo, non? Entre Lugo e Ourense, Carballedo, sí, é Concello de Carballedo. Concello de Carballedo. Sí. Esta estrada vai dar aquí a Cambeo, aquí está o cruce. A estrada que vai de Ourense a Santiago e a de Ourense a Lugo. Cando un sai de Ourense, agora xa non, porque hai autoestrada, pero bueno, antes aí xa tiñas que ir facer por aquí. Aquí dicía, si seguías Santiago, se xirabas a dereita, Lugo. Ampefi Pablo Taco, sumamos puntos, 1297 para Ampefi. Pablo suma 1143 e Taco suma 485. Moi ben, pois organizamos o Battle Royale para rematar as jornadas. Van ser as 9:30, ainda non son. Cambiamos aquí a configuración, Live Challenge, ¿no? Battle Distancia. Cambiamos mapa a toda Galiza. Aquí temos, convidamos pues, a alguén quere xogar o Battle, a xente que mellor o Battle, sí que se anima. Battle Royale. Aquí teño pestanas, aquí teño varias pestanas, teño demasiadas. Vale, Battle Royale, toda Galiza, o de sempre, que gañe 30 puntos, segundo 15, terceiro 5 puntos, na primeira rolda non hai forma de que eliminaros, porque xa sabedes que o eliminado son eu, así que marcade en calquera sitio. Damos ya. Tensión, máxima tensión. Máxima tensión, primeira xa digo que non ten importancia, pero se saíra como unha das roldas de eliminatorias, pois aí a forma de ir buscar cousas, porque bueno, estar nunha cidade ou vila. Pero bueno, xa sabedes. Betis 2, Las Palmas 2, é verdade que ese partido é importantísimo para o Celta. Betis 2, Las Palmas 2. Importante porque Las Palmas xoga en Cádiz. E se Las Palmas non gana, pois ten que ir a Cádiz, non pode ir a pasear. Esa está pasando bastante. Que pasa? Bueno, 2-2, probablemente el partido
Quedan 5 minutos só, pois o Betis supostamente era un partido que tiñan que gañar tamén, non? Bueno, aquí, marcade onde queirades. Pefi, Pablo, Tacos, está xogando por aí, podes marcar onde queiras, que pasas a seguinte. Bueno, Tacos, sí, Tacos, non están xogando os dous porque Tacos debe marchar, non? Ou non está por aí. Ou sí. Ah, sí, vale, vale. Perfecto. Vale, moi ben, pois nada, eu quedo de observador e continuamos observando. Era en Carballo, estábamos en Carballo. Vale, ben, agora sí que son eliminatorias, agora xa pasa a final, a ver quen xoga a final, quen queda fora. Nesta, xa non é tan fácil porque non é tan fácil porque claro, non estamos nunha vila. A ver que pasa nesta, a ver quen se clasifica. Pablo marca, gasta aí unha das súas guesses, dos seus intentos. Pefi tamén. Pablo vai de primeiro. E Taco está aí agochado, esperando a súa oportunidade para dar o golpe definitivo. Taco intentou un agora, pero non lle valeu para entrar. Quedou Taco fora. Estamos aquí na 52, aquí 525, e tamén sai bastantes veces. Pablo estivo moi cerquiña do sitio. Ampef e Pablo van xogar os 30 puntos. Entón estamos outra vez nunha estrada no monte, debaixo duns eucaliptos. Vese o mar por aquí. Nada, Taco. Non poido ser. Taco sumamos aquí 5 puntos máis. 490 puntos para Taco. E agora imos ver que facemos cos 30 e cos 15. Con esta música de tensión máxima. Musiquiña é así emocionante. Pablo aí marcando, Ampefi marcou, pero aínda así Pablo sigue resistindo. Ampefi outra vez. Ampefi quedalle unha, gañou Pablo o Battle Royale, estábamos en Ribadeo. Víase aí un mirador, non? Había como un mirador, aquí, mirador de Rede Natura. Era a ría de Ribadeo, era o río Ego. Moi ben por Pablo. Ampefi foi a Viveiro, está máis ou menos na zona, así que ben xogado polos dous. Pablo suma os 30 puntos, 1173 e 1300, sí, 1300, non me quillando, sí, 15, 1312. 1312 para Ampefi, 1173 para Pablo, 490 para Taco, son os puntos que tedes despois destas 17 xornadas. Así que parabéns a todos, parabéns agora nesta por o triunfo a Pablo. Pechamos esa xornada 33. Lembrade, os xoves que ven xogamos a xornada 18, xa a xornada 18 da Liga. En total son 21, así que queda 18, 19, 20, 21. Quedan 4 xornadas para rematar a Liga. Así que queda xa pouquiño para saber quen gaña, quen queda no segundo posto, quen leva eses premios que están aí agardando.
Nada, o de sempre, coidarse moito, vémonos na seguinte, aproveitade agora estes días, se tedes sorte, tedes festa, mañá seguramente sí, para facer o que vos apetece, que para eso son eses días. Nada, grazas a vos por estar, vémonos na seguinte, coidadevos moito. Chao. Viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que daxe, que de coiro de cacique. Non teñas medo que daxe, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo para Choco Redondela.